Boas noites, galegos, galegas e xente do mundo. Estou de camisa que tuve un día liado, tuve que ir ao abogado, Onte cando fixen o vídeo este da igualdade, cuidado, a xente ponse loca a mandarme mensajes en privado, e hoxe recibi unha chamada que me dixo que era un abogado, que iba a ter problemas por os vídeos, para min que non era abogado, pero bueno, por se acaso, puse a camisa e fui falar como abogado, pero pola pinta non era abogado porque cando me dixo, eres Alberto, se fora abogado diríame, eres el señor Alberto, así que penso que non é abogado, pero bueno, por se acaso eu fui para estar alerta. Xa me dice un colega meu, tú nisto das mulleres ao ter un negocio non te podes meter, home, que son as que gastan, tens que seguilas por rejo deles, hai que dicirlle o que queren oír. As apariencias engañan, hai que dicirlle o que ela quere oír, aunque sea mentira, tú dixo e eles quedan contentos, pero eu non valo para iso, Entón, aquí mandoume un mensaje, cuidado, non sei se é unha muller ou se é un home, Dani Fago, non sei se é unha muller ou se é un home, porque hai unha foto dunha muller e unha dun home, non o sei, pero bueno, ponme aquí, nun mensaje que está aí no vídeo, según o que dixo eu, deberíamos traballar 25 horas ao día, que non sei a que ven iso, que ten que ver iso que a igualdade, non o entendo. Vivir nunha cova e levarlle o diezmo á iglesia. O diezmo, pois que non se vades, que eu tampouco sabía, que busquei en internet, é un imposto que había antes de pago por reyes, debe ser xa moi vello iso, ou este é moi vello ou algo, que non sei a que ten que ver iso, o que pasaba hai 50 anos para atrás, 60, iso non creo que pasa agora, nadie traballa 25 horas, a muller non traballa 25 horas obligada, non? Digo eu que sí, é que aquí me dice unha tontería, pero bueno, porque evolucionar en dereitos para todos non é bo, evolucionar en dereitos é bo, para todos, claro que é bo, pero iso que ten que ver que a igualdade, evolucionar en dereitos, que a igualdade que hai agora, iso non ten nada que ver, e xa lle manda aquí o tipo, cuidado, as mulleres mellor na casa fregando, cociñando e criando elas solas os seus fillos, non? Pois non sei, a que queira estar na casa cocinando e fregando, que estea, que non queira estar, que non este. Estarme dicindo que están obligadas as mulleres na casa cocinando e fregando hoxe en día, non? A que se te fajo un relacionamento aquí estás dicindo unha tontería como unha casa. Aquí xa podes facer un exemplo que non todos somos iguales, sabes por qué? Porque o home ao mellor marcha para a construcción de traballar e a muller queda na casa, reparten as tareas, hai unha parexa e reparten as tareas, pero eu entendería tamén que a muller un día quedara o home na casa e un día fora a muller para a obra, ou non se me diría iso tan bonito que a muller estuvera na obra traballando, porque non ten o mesmo corpo e non ten a mesma forza, non? Pois se está na casa é porque chega un acordo, e se non quere estar na casa, pois que vayan os dous traballar e que poñan unha chacha, e se o home quere vir de traballar e fregar e cociñar, chega un acordo, pero iso é un entendimiento entre eles, non quere dicir que estea obrigada a muller a facer iso, para nada, para nada, e criar os fillos, bueno, se o home está a traballar, quedará a canai na casa, pero tamén poden chegar a un acordo que o quiren entre os dous, pode un día traballar un e outro día traballar outro, iso nada, iso son un acordo que fan entre eles, aquí estás dicindo unha tontería como unha casa, porque todos nestes casos poñen, si a muller na casa planchando, si pero nadie dice, os homes na obra traballando, que non? Son tonterías de feministas. Na casa, se non queres planchar, que non planches, a planchar a home se queres, se non levará a roupa unha lavandería. Nadie está obligado agora mesmo, Mira que o mundo cambiou moito, pero bueno, hai que deixalo. E despois mandei aquí, e se protestas unha bofetada e caladiña, non? Home, non creo que hoxe en día xa un home que lle dea unha bofetada a unha muller este caladiña, pero bueno, se tú dices, según tú, que xa non sei que ten que ver isto tamén que a igualdade, pero bueno, según tú, xa é outra tontería, como estamos agora co machismo, da igual, un rapaz agora da generación nova, que eu conozo máis casos deses, que están perdidos e van de festa e zoupan os pais e iso non sale, sabes? Pero se en cambio unha bofetada sale unha noticia dunha que pasa e un Cristo que nin Dios. Iso vai pasar sempre, porque sempre hai taraos en todos lados, taraos e taradas en todos lados. Como no goberno hai corrupción, pois iso nunca vai acabar. Pois iso hai policías, hai todo, pois neste caso vai, que a mulleres pasa igual, pero non é todo o que dicimos de violencia, de género, tal. Iso vai haber sempre, dicimos que é muller e home, se fóramos todos homes, se viviríamos homes con homes, habería igual violencia, non sería de género, pero había violencia, porque ao final acabamos hostes igual. Iso sempre vai pasar. Pero bueno, cada loco co seu tema. Cando falamos de igualdade, que non teñen razón as mulleres, aunque queren ter, unha, non somos iguales, e outra, teñen millores condicións, porque só vamos a ver aquí, tenho que imprimir isto, bonificacións, empresas, bonificación 1.500 euros
Para contratos indefinidos para homes. Para mulleres, 1.800 euros de axuda. Para a seguridade social, para cambiar un contrato para indefinido, para un home 41,67 euros, 500 euros ao ano. Para a muller 58,33, 700 euros ao ano, máis a muller que o home. Conversión de contratos, 500 euros, 700 para a muller. Así, bueno, hai moitas noticias. Por discapacitados, menor de 45 anos, 4.500 euros se home, 5.300 se muller. 5.700 é home, 6.300 é muller. Contrato temporal, 3.500 home, 4.100 se é muller. A máis recalcan ben se é mujer. Eu que sei. Cota bonificada na seguridade social, 103 euros ao mes. 108 euros con 33. Se é muller, 125. Aquí é igualdade. A igualdade é que as mulleres sempre recalcan que teñen máis bonificación. Por que? Non sei por qué. Somos iguales ou non? Ayudas de financiación. Créditos tal e cual, mini crédito, hasta 25.000 euros. A las mujeres que estén pensando en crear un propio negocio. Para mulleres. Hai axudas que non especifica que vale para mulleres, para homes, pero hai moitas que só especifican para mulleres. Poden incrementarse un 25% en caso beneficiados en ayudas beneficiarias que estas ayudas sean a mujeres, pasando de 100.000 euros a 150.000. Subvenciones dirigidas a asociaciones fomentando emprendimiento femenino. Sí, así hai moitas noticias, pero moitas. Aquellas mujeres autónomas que se instalen en municipios menos de 5.000 habitantes que oscilan entre 4 e 6.000 euros. As mulleres, que sei, macho. E así máis e máis e máis. 2.000 euros para personas trabajadoras contratadas que sean desempleadas, joven, menor de 30 años ou mujer. Ou vale, menor de 30 anos vale muller ou home, pero se muller vale todo. Eu que sei, macho. Eu penso que ten bastantes máis axudas as mulleres que os homes hoxe en día. E o resto é todo tontería, é todo postureo e pantalla, sabes? Non hai máis, hai moita tontería. A veces podes estar ca camisita, facendo pantalla e realmente abaixo estás en canzoncillos. Por iso, a veces a pantalla non vale de nada. Está así montado o chollo. Que vos quero dicir con isto? A veces comprades algo na página web, porque agora as mulleres están comprando pouco, e mira para que canto papel gastei hoxe, imprimir os datos estes todos, cuidado, que se pode unha empresa loca, e solen gastar, e non se gana un peso, non? A vida é dura, e máis que se vai por